Boas tardes a todos e a todas, gracias por estar hoxe un día máis, un día que me imagino que tendes máis ganas que nunca de facer preguntas e demais despois da fin de semana. Eu, en principio, que tiña pensado para esta rolda de prensa era contarvos un pouco a xuntanza que tivemos o venres en Madrid, que pese a que ainda que o venres foi un día moi tumultuoso e tamén triste para min e para moitas de nós, xa o sabedes, xa o dixen en Twitter, pois había unha xuntanza dun tema primordial que é o financiamento autonómico, a proposta de financiamento autonómico de Podemos, donde eu estaba nesa xuntanza co secretario xeral, Pablo Iglesias, o secretario de Organización, o secretario de Economía, Nacho Álvarez, cunha proposta de modelo de financiamento e de como articular os presupostos e como articular en clave política, en clave orzamentaria, o proxecto de Podemos para todo o Estado, e onde eu trasladei a proposta que tiñamos consensuada no Grupo Parlamentar de En Marea, que xa coñecedes, e con certas aportacións dende Podemos Galicia, pero que van bastante en sintonía ca proposta que levamos no Grupo Parlamentar. Cando isto quede pechado, pois xa faremos unha rolda específica para falar deste tema. Eu supoño que é obrigado, además de outros temas que temos en axenda, como os encontros municipais de caras a 2019, toda a axenda que temos e que non parou, pois que houve unha serie de acontecementos o venres, que eu, repito, xa valorei en Twitter con respecto ao noso compañeiro Juan Merlo, que aínda que dimitira tanto do Parlamento como da Secretaría de Organización, sigue sendo un dos membros e dos compañeros máis valiosos da organización, e que todas nós, dende logo, o seguimos valorando, e ora máis despois do xesto de responsabilidade e de honestidade que tivo para protexer o que vimos a representar o cambio no noso país, para que non quede ninguna dúbida de que nós non vamos a ser a arma do Partido Popular para tapar as súas vergoñas, as súas miserias, a súa corrupción, sobre todo no referente a Cristina Cifuentes e todo o listado de cargos do Partido Popular que ou compraron títulos ou másters ou cursos para inflar os seus currículos cometendo fraude, cometendo delitos e enganando a cidadanía, e tamén de un multitude de casos que estaban indo de superxestores e amosando unha serie de titulacións que ni siquiera posuían o que as posúen previo talonario, e que os superxestores, como temos dito, eu mesma teño dito no Parlamento Galego, son cada vez máis a caricatura de Mortadelo e Filemón, e que son os mortadelos a nivel galego e a nivel estatal. Entón, eu creo que é máis importante que vos me poidades preguntar o que consideredes, porque seguro que tendes moitas preguntas, en vez de facer aquí unha exposición longa, creo que é máis doado que me preguntedes directamente, que xa que o fin de semana non estivan aquí, que o que queirades eu vos podo comentar, pero na liña do exposto xa, e sobre todo reforzando as declaracións do noso compañeiro Juan. Fora diso, o que queirades preguntarme, aquí estou para, con total transparencia, contestar o que poida. Así que, cando queirades, comezamos. Si xa tes relevo para Juan, con organización, un poco acercar eso a negociacións que se van a abrir e todo o proceso das candidaturas municipais, e si sabías que había ese erro como calificou no currículo antes de que se... Sí. En primeiro lugar, con respecto á Secretaría de Organización, efectivamente hai que facer un relevo, pero primeiro eu teño que reunir a Executiva, que xa estamos falando de entre hoxe e mañán nos reuniremos. Hai que ir pensando un pouco, como a folla de ruta é a mesma, porque non é unha cuestión de persoas nin de nomes, é unha cuestión de proxecto, e o proxecto sigue, e además que Juan sigue en Podemos e vai seguir traballando, como eu mesma defendín sempre, que xa foi un cargo orgánico, dimitín, volvín. Na política, tes que traballar no sitio onde sexas máis útil, en este caso en Podemos, ou no espacio de cambio, onde sexas máis útil para conseguir o obxectivo final, que darlle unha alternativa á corrupción e ao caciquismo do Partido Popular. Entón, polo tanto, nos seguimos ca nosa folla de ruta, reuniremos aos órganos, repito, primeiro falarei ca Executiva, despois convocaremos probablemente un Consello Autonómico para poder falar tamén da propia situación no referente ás municipais e darlle continuidade ao Consello Autonómico que xa tivemos a pasada semana, antes do En Marcha,
Entón, eso dentro da normalidade. Con respecto aos nomes, evidentemente, eu teño nomes na cabeza, pero como isto ten que ser algo que emita baixo a miña proposta ou ratifican os órganos, neste caso o Consello Autonómico, pois é algo que falaremos previamente e que se tomará a decisión que reforce pois, o proxecto e a línea estratégica que temos agora mesmo en marcha e que non ten ningún tipo de volta atrás, que sigue adiante. Por eso, toda a folla de ruta, todo o traballo que había programado sigue, non hai ningún cambio. E no referente a outra pregunta que me facías, o da se eu coñecía, pois a verdade é que nunca tivemos esa conversación dentro de todas as conversas e todo o traballo que houbo, nin eu sabía o da web do Parlamento, nin realmente reparáramos niso. No portal de transparencia sí que estaba, como xa explicou Juan, toda a titulación que tiña correctamente, non había moito máis. A verdade é que foi sorprendente, pero como el dixo moi ben, eu alabo a súa honestidade e valentía, pese a que a mí me xerara tristeza, e a toda a organización, incluso o secretario xeral e o secretario de organización, que el tomara esa decisión. Me parece moi valente que te sacrifiques por non darlle munición ao PP en tapar as súas miserias e as súas prácticas, que, e sobre todo nunha presidenta dunha comunidade autónoma a da centralidade do Estado, que tanto nos está avergonzando hasta a nivel internacional, pois que non teñan a máis mínima excusa para que a señora Cifuentes non dimita e non rinda contas ante a xustiza, nin que, porque ele realmente é un tema xudicial. Entón, nós sí que temos que mostrar que somos distintos e ás veces hai que dar pasos que son inxustos realmente para defender que non somos o mesmo que o que queremos sustituir. Entón, nós, pese a tristeza, pois alabamos o xesto de pensar en colectivo de Juan e de non pensar, pois, que isto nos podía dañar na credibilidade que podemos ter e que Cifuentes non se vea de rositas nin teñan excusas, porque ademais esta xente despois, con esas titulacións, van a dar clase, despois de falsificar e pagar por un título que non tiña. O señor Casado, todo ese arsenal de titulacións que sabemos que non debeu de obter, por eso está nos tribunais de forma moi legal, lle sirve despois para portas xiratorias, etcétera, etcétera. É obvio que hai que dar exemplo, por desgracia, nun electorado de esquerdas que non se exixe tanto, pois hai persoas que con humildade prefieren non poñer en perigo o cambio político e de que pois xa sabemos de que vai isto, que a nosa aposta é que Íñigo Errejón sea presidente da Comunidade de Madrid, Pablo Iglesias presidente do Goberno, e non queremos ser a nin a única, a mínima dúbida de que isto vai a ser así. Entón, que Juan tomara esa decisión, el, desa maneira, dende logo que o honra e nos fai sentir orgullosos de que non olvidamos para que estamos aquí, para un proxecto colectivo de cambio para a cidadanía. Penso que a razón da dimisión é non dar munición ao PP, non porque teña acreditado unha titulación que non tiña. Bueno, Juan o explicou moi ben, eu creo que non hai moito máis que engadir. Eu simplemente estou facendo unha reflexión do que nos importa o noso proxecto colectivo e o cambio político, que é unha cuestión de proxecto, persoas que traballamos en distintos momentos, en distintos postos, en distintas situacións, nas bases, cargos orgánicos, cargos institucionais, volves ás bases, volves, pois, no sitio que eres máis útil. Pero realmente eu creo que el xa o explicou moi ben, non teño moito máis que engadir que suscribir palabra por palabra todo o que el dixo. E considerades que o caso dele é máis grave para que dimita e non o de Quinceiro? É que eu non vou entrar a valorar iso, porque eso son decisións persoais, as dimisións son persoais, un caso é distinto ao outro, e creo que hai que respetar as decisións de cada persoa e por que tomas as decisións. Eu, dende logo, eu non vou entrar a valorar iso porque creo que non me corresponde a min e que son as persoas que teñen que tomar esas decisións persoais as que teñen que pronunciarse. Non eu defendín no seu momento que o procedimento de como se xestionou o caso de Paula me parecía que non era propio do que vimos a representar, eu manteño, pero evidentemente a decisión de dimitir é de Paula. Entón, eu falo dos procedimentos e os procesos para tomar pois calquer tipo de actuación por parte das organizacións. Os casos non teñen nada que ver e, sobre todo, o proceso creo que é obvio que non ten nada que ver. Non ten absolutamente nada que ver. Dices que Juan se sacrificaba, pero que dixeches, para non dar munición ao PP. Crees que coa decisión de Paula sí se está a dar munición ao PP para que ataquen tanto a Podemos como a Marea?
Eu creo que son casos distintos. Insisto que é máis unha cuestión de como se xestionan estas cousas que da decisión final, que evidentemente a decisión final vai previa a como se xestionan e o momento en como se xestionan. Entón, polo tanto, eu creo que Paula ten dereito a defenderse, sigo dicindo, ela pois decide que ten todo o dereito a defenderse, que non quere dar ese paso atrás hasta que non poida defender, que ela non está facendo non fixo nada do que se lle acusa. Entón, polo tanto, todo o meu respeto á decisión de Paula. Eu creo que son cousas moi distintas. Si houve algún tipo de presión por parte da organización a nivel Madrid para que Juan Berro deixase o seu posto, eso por unha banda, e logo que lle parece, se lle parecen afortunadas as declaracións de Luis Villares, de algún xeito dicindo que Paula Quinteiro debe seguir o camiño de Juan Berro? Pois, en primeiro lugar, de Madrid xa non pudo haber presións porque estábamos todos reunidos nunha xuntanza de orzamento, xa o sabedes, de feito anunciei, está colgada en redes sociais, o sea, que non é unha cousa que estábamos ali todas. Eu sí que saín en determinados momentos porque Juan me chama, evidentemente, algo que é lóxico, porque isto foi en tempo récord a primeira hora da mañán cando se soubo, non? Entón, el prefireu rapidamente tomar unha decisión e precisamente aprendendo de Paula non estar 3 ou 4 semanas dándolle voltas ao mismo en vez de estar falando de que a señora Cifuentes é unha corrupta e que é unha persona que falsificou unha titulación e todo darlle oxígeno ao PP. Evidentemente, el decideu iso, ademais que ten todo o apoio do partido e de todos os seus compañeros tamén do grupo parlamentario. Entón, aí pouco máis hai que decir. Creo que esa queda evidente, ele estaba nunha comisión tamén, saía, entraba, pois bastante difícil, supoño, que xestionar eso, tanto para min como para él, como para calquer persona con compañeiros que nos temos tanto aprecio e respeto político como persoal. Ahora ben, con respecto de Luis Villares, eu sinceramente non entendo as declaracións de Luis, non as entendo, e creo que lle debedes de preguntar a él, sinceramente, non preguntarme a min, porque a min non me entra na cabeza. Non entendo e non teño moito máis que decir. Creo que os galegos e galegas teñen problemas máis graves e volvo ao mismo. Estas cuestións hai que xestionalas onde hai que xestionalas e non seguir nos medios de comunicación insistindo en cousas que están máis que ditas. A súa posición estaba máis que clara, a do grupo parlamentario estaba máis que clara. Juan tamén, no propio día que dimite, dou unha posición deixando claro que a súa decisión nada tiña que ver ca de Paula, que é máis difícil que para Juan facer unha valoración dese tipo. Creo que ninguén a podemos facer, é máis honesta e máis obxectiva, e pouco máis teño que decir. O sea, que é mellor que lle preguntedes a Luis, porque realmente é o que ten que explicar por que fai iso. En todo caso, no partido sí que supón un momento complicado, non? Porque está en marcha todo o proceso das municipais, unha senda bastante complicada, e era él, sobre todo, que levaba iso. Sí, pero como nós facíamos o traballo colaborativo, Juan, como secretario de organización, traballaba con moitos compañeros e compañeiras. Tamén hai un compañeiro que leva o tema das municipais, é o responsable de municipais, que estaba facendo xa un traballo man a man ca Secretaría de Organización, e hai compañeros nos concellos. Está todo engranado e había unha colaboración nestes momentos moi ampla dentro do partido. E máis, Juan vai a seguir traballando, vai a seguir aportando, vai a seguir axudando, dende logo o coñecemento colectivo que temos todas vai a servir para seguir para adiante, porque un proceso de municipais por toda Galicia non pode depender dunha persoa. Era evidente que non dependía solamente de Juan, por moi importante e relevante que evidentemente é a Secretaría de Organización, pero dende logo el a quen releve no seu posto vai a ter a súa disposición a Juan e a calquera de nós, e xa as persoas que estaban traballando, e toda a información e todo o traballo avanzado, porque evidentemente este é un proxecto colectivo que non depende de unha ou dúas persoas, sino de moitas. Entón, por esa banda estamos tranquilas e non vai haber ningún problema. Sobre o relevo de Juan Berro no Parlamento, non sei se falou hoxe na reunión de grupos, se vai ser finalmente Julia de Podemos a que tome o seu sitio. Non se falou nada, entón non vos podo decir porque non se falou diso, entón hasta que non exista ninguna cousa oficial non vos podo decir nada máis. Dices que vai seguir falando de Podemos como militante de base, como parte do equipo, máis ou menos, que plan tedes como colabore,
E se tedes algún plazo do relevo no Parlamento, porque hai máis cuestións administrativas, Sí. burocráticas, se sabes máis ou menos. Eu a verdade é que non teño moito coñecemento diso. Eu cheguei onte pola noite, sabín directamente á reunión, non pude nin descansar. Hai cos que ainda non me puden poñer ao día, pero non vos preocupedes que eu calquer cousa vos iremos informando e non, como sempre, sin ningún problema. Non che podo decir en concreto, pero xa chigo, porque non me dou nin tempo e tuvemos unha reunión curta porque hubo a rolda de prensa antes e demais e temos que facer outra. Quedamos no grupo de facer outra xuntanza nesta semana. Oye, estou a escoitar a raíz da pregunta da compañía sobre as declaracións de Luis Villares e a súa resposta de que non entendía as súas declaracións. Están a gusto en Marea con Luis Villares os deputados de Podemos? Bueno, eu creo que a mí non me toca dar declaracións dese tipo porque eu creo que aquí estamos para traballar para os galegos e galegas e temos que centrarnos en defender as nosas iniciativas e o noso traballo no Parlamento e que cada un ten que ser responsable das cousas que como a xestiona, como non a xestiona, este tipo de procesos, este tipo de cuestións. Nos vamos a seguir defendendo que hai que garantir a defensa das persoas e que as persoas teñan a libertad para poder facer o seu traballo parlamentario e para tamén exercer os seus dereitos con todas as garantías. Entón, nos seguimos reclamando o mesmo e de que se cumplan os acordos do grupo parlamentario. Eu cumplo os acordos do grupo parlamentario e os diputados de Podemos cumplen os acordos do grupo parlamentario e, dende logo, a min, en todo caso, pola vinculación orgánica é o que a min máis me preocupa, que eles cumplan cas súas responsabilidades e cos seus compromisos e deberes, que si que o están facendo, entón é o único que vou a valorar. O que me quedou pendiente, Dani, o do traballo de Juan. Evidentemente, Juan é da nosa máxima confianza e vai a facer un traballo fundamental na medida que el queira e poida, porque el tamén ten que recompoñer as súas cousas, evidentemente. El sí que manifestou toda a súa disposición de seguir traballando en Vigo dende a base en todo o necesario, a organización conta con el, entón, polo tanto, xa iremos vendo esas cuestións e non ides a deixar de velo, se esa é a túa pregunta. Sí, disculpa. É responsable a xestión que está facendo destes dous casos de Podemos, o señor Luis Villares, o fronte de Marea? Eu creo que deberíades preguntarlo a él. Eu xa valorei e me remito ás miñas declaracións anteriores e as manteño. E non sei se tiveches alguna notificación ou falaches algo sobre a consulta das bases sobre a situación de Paula, porque, bueno, esta mañá dixo que mantiño que dixera, é dicir, a vontade de convocar, que a semana pasada te dixeches que, bueno, que proxeitaba esa espera. Non sei se nesta semana houve algún tipo de comunicación ou tedes alguna noticia de se segue adiante esa presunta voluntade, que tampouco se confirmou. Nós o único que sabemos é que se abría o expediente informativo, que era o que nos reclamamos e que pedimos dentro do grupo, e que se fixera algún tipo de xestión a través da Comisión de Garantías, que parece ser que si se fixo, e nos seguimos insistindo en que nos pensamos que non se debe celebrar esa consulta para dirimir algo que tiña que estar pechado en 48 horas como máximo. Insistir no dito, non hai nada novo. Apelaba que, en todo caso, a decisión última teñen os inscritos de Marea, porque conforman o tronco común que elixiu tanto a dirección orgánica como os representantes que engrosaron as listas do electorado de 2016. Considera que os militantes as persoas inscritas de Marea non están legitimadas a tomar unha decisión dese tipo? Eu creo que esa pregunta respondeu Antón Sánchez, que hai un procedimento de consulta e un procedimento revocatorio, e que o que se está impulsando non é o procedimento revocatorio, non están cumplidos os requisitos para o procedimento revocatorio. Despois, con respecto aos censos, nas primarias para elixir os candidatos a deputados e deputadas participaron 10.100 persoas. Na última consulta de Marea participaron escasamente 700 e pico. O censo son dos 11.000 que habían para as primarias galegas, 2.000 e algo creo que hai agora, non me sei nin me sei os de Podemos, non me sei os de Marea, a verdade. Eu creo que esos son datos e, de todos modos, a decisión de dimitir é de Paula Quinteiro, que é o fundamental. Quen dimite é Paula Quinteiro. Entón, só quero facer esas concrecións con respecto aos censos e con respecto aos procedementos da propia Marea, e que me remito a Antón Sánchez, que é os
cita e os clarificou tanto na Radio Galega como en posteriores declaracións. O digo máis que nada porque non é o mesmo censo que elixe os deputados e deputadas que o que elixe a dirección de Marea. Creo que a matemática é aplastante. Entón, sendo legalistas, como bo xuiz, boa persoa legalista, pois non é o mesmo 2000 e pico que 11.000 inscritos. Eso é así. En todo caso non apelaba aos censos, senón as persoas inscritas. Bueno, é o mesmo, pero as persoas inscritas son 11.000 nun caso, 2.000 e algo noutro. Son as persoas inscritas. Eu só digo que as persoas inscritas nas eleccións nas primarias das eleccións galegas eran 11.000 e que ahora son 2.000 e pico. Entón, haber algunhas que sean as mismas, evidentemente, pero que faltan, cantas faltan? 9.000? Bueno, aí o deixo.